En tan só unha mañá de traballo na Illa de Arousa retiraron 10 toneladas de lixo dun pequeno treito de costa, un dato que demostra o grave problema que sufre o noso mar pola presenza de refugallos de todo tipo. No marco do programa Plancton, na recollida desta mañá participaron 80 alumnos e alumnas do IGAFA, o Instituto Galego de Formación en Agricultura, unhas 40 mariscadoras e persoal da confraría. É fundamental para deixar o medio natural para que podamos disfrutalo todos. É dicir, isto non debería de estar aí, pero hai que sacalo. É de agradecer ao programa Plancton que poidamos facer esta labor, porque pon os medios para poder sacar isto das nosas playas, e despois a colaboración dos nosos vixiantes, dos chavales do IGAFA e das nosas mariscadoras, non? Que tamén estuvieron traballando todos arreos aquí e fixemos un traballo moi grande. Entre os refugallos retirados do mar atopamos de todo un pouco, moito material derivado da actividade pesqueira, rodas de vehículos e plásticos de todo tipo e tamaños, pero o que máis preocupa é o que a simple vista non se ve, os microplásticos que tamén están presentes no organismo do marisco da zona, ou comelo por accidente. Isto pode afectar porque o marisco tamén se alimenta e pode ir ao microplástico para a comida dos bivalvos. Ela e o resto de mariscadoras da zona participaron esta mañá na retirada de lixo dun xeito moi activo. Bueno, hubo bastante que retirar, aparellos, había embarcacións, rodas e plástico sobre todo. Sí, bastante. Eu vivo aquí ao lado e estou recollendo sempre plásticos, pero cantidades increíbles. Ás veces bótome toda unha tarde recollendo plástico. Esta recollida de lixo forma parte do proxecto Plancton que impulsa a Fundación. Ten un conxunto de actividades multidisciplinar, facémolo co sector pesqueiro e tamén co outros colectivos, pero o sector pesqueiro é o protagonista. Hacemos moitas actividades, pero é verdade que a recollida de lixos mariños, de basuras mariñas, ten unha importancia capital. Esta é unha máis das limpezas que hemos feito, en concreto esta na Illa de Arousa. Un programa que ademais busca visibilizar e concienciar sobre esta problemática coa implicación de diferentes actores sociais. En estos 4 anos e pico que levamos de proxecto, levamos organizado actividades nas que participan miles de persoas, clubs deportivos, mergulladores, pescadores, mariscadoras, estudantes. A verdade que é un placer que tantos colectivos diferentes se sumen para a solución dun problema común. Logo da xornada desta mañá, pro mes de marzo, está prevista unha limpeza de fondos mariños na contorna do Illote Areoso.